Hola. No funciona tarjeta, moto rota, fase chuso. Hay un par de días llegó mi información de que hay gente toliña que no escribe el gallego como nos ensinan en la escuela. Que escriben así con acentos chungos, cocouso este, cacesta, cocouso por debaixo. E que quieren hacer creer, y os escriben gallego normal, como se escribió toda la vida de Deus, que os sé yo, que eso también está bien escrito y que es útil. A ver, vamos por partes. Primero dice que el gallego este pertenece a lusofonía. De feito, a Asociación Galega de Lingua está de ointe. Na comunidade de países de lingua portuguesa, pero de ointe na máis, que ser membro plenamente funcional eso é de extremistas separatistas portuguesados de merda. As similitudes entre o gallego e o portugués a nivel lingüístico son innegáveis, e disto xa falei noutro vídeo bastante. Mas esta xentalla defende o gallego e o portugués como variantes da mesma lingua. Que ten algo de collos chamalle o gallego dialeto do portugués cando o portugués diz que naceu no reino da Galiza? Pero son cousas que pasan. Esta xente tamén utiliza unha norma que foi divulgada a través do libro Estudo Crítico das Normas Ortográficas e Morfolóxicas do Idioma Galego, coñecida como norma AJAL, e que na actualidade evolucionou ata Ortografía Galega Moderna, confluinte como portugués do mundo. Empregan esta norma que é basicamente a mesma que se emprega para o portugués, ou como lle chaman, gallego internacional, coa premisa de que é máis útil e estreitos lazos con outras nacións lusófonas como Portugal ou Angola, e así ter mellores relacións de intercambio lingüístico, cultural e económico para facer business deses dineros. Ou sexa, póñeme nunha posición de superioridade moral e intelectual e dixo: a ver, a puta plebe esta súdalle a súa identidade e o seu legado cultural e todas esas mariconadas esas. Entón, como facer que hablen el gallego? Ah, xa sei! Decimoslle que falando el gallego poden ganar motos dineros. Cartolos motos. Por que facer business con brasileiros? Ainda que non sei cantos cartolos teñen eses, pero bueno. Entón, o gallego é moi útil porque podes falar con motas xentes e potencialmente ganar motos dineros. Pero para ganar tens que falar el gallego, motos dineros, business, por falar a mesma lingua. Porque claro, de que outro xeito imos facer apreciar a nosa lingua e cultura do xeito no que nos facemos a eses putos pailáns que non aman tanto a nosa herdanza como a nós? Creo que a miña visión tamén está bastante sesgada porque me atopei a moita peña reintegrata moi purista, co léxico e cas expresións non del gallego, pero que a estas alturas xa se poderían considerar propias, e que despois na fala non saben colocar ben un puto pronome, a.k.a. utilizar a estrutura morfolóxica do español, a.k.a. falar o español con palabras en gallego. Non sei se son así por ser neofalantes acomplexados polos comentarios de paleofalantes pailán, que non sabían máis que apuntar cada erro que facían, pero que puto pesadelo de peña, amigo. Pero que tampouco hai que demonizar a soberbia e a superioridade moral, que deso todas pecamos. E sobre todo o presidente da RAG, que afirmaba o seguinte: os países serios teñen só unha ortografía. Ah! Que colloada ten o señor. Incrible isto. Cando a xente di este tipo de cousas tan incrivelmente sesgadas e insertas, sempre me pregunto se están a omitir datos que coñecen para apoiar a súa reductivista visión, ou se realmente creen que iso é certo. Eu personalmente, sabendo que este señor é o presidente da norma oficializada da nosa lingua, espero que non sexa así, porque senón vai a risa de académicos temos. Pero pareceme unha aberración chamarlle país non serio a que outro país ou nación do mundo. A ver con que cara ti cuestionas as decisións e motivación de outros colectivos humanos sobre os seus asuntos. E aparte diso, hai numerosos casos nos que isto acontece, como en Noruega, con dúas normas ortográficas oficiais, ou Serbia, que usa de forma oficial dous alfabetos, ou Nova Zelanda, onde a lingua de signos é tamén unha lingua cooficial. Estes son só un par de exemplos de modelos de oficialidade distintos que funcionan perfectamente. Pois a xente esta propón como binormativismo, dúas normas para o gallego, como fórmula para a complexa situación sociolingüística do gallego na actualidade. Ou seja, que a norma actual e a norma del gallego internacional sexan cooficiais e así, do mesmo xeito que nos casos anteriormente expostos. Dimos da RAG que isto pode confundir a xente e tal. Eu a esta afirmación diríaslle o mesmo que a xente enfermiña que lle fala español aos fillos porque teñen medo de que non aprendan. A ver, presupós que a xente ten unha capacidade
capacidade mental de aprendizaxe tan reducida que non pode aprender as 4 variacións que hai entre as dúas normas. A ver, tan difíciles son de aprender estas diferencias? Ou disto? Tampouco lle vexo tanta complicación, vamos. Pouca consideración tedes polas vosas compañeras de especie. A ver, hai xente que fala a 6 e 7 linguas coas súas correspondentes ortografías ou incluso cos seus sistemas de representación distintos. E a xente non pode aprender estas 4 variacións. E que vamos. Por fa-va. Que atope co binormativismo deses. Que aprender non costa tanto traballo, e a xente non é tan intolerante se lle expliquen as cousas con respecto, empatía e se superioridade moral desde o principio. Ah, e abaixo deixo ligasóns de cousas moi interesantes que trata o presidente da Nagal en Nos Televisión, e así. Ala, abures, abures, chaos.